Habíase unha vez nunha aldea moi lexana, nun bosque, e había unha rapaza chamada Daniela. Pero un día perdeuse no bosque. Encontrouse cun lobo chamado Pepe. Xuntos foron hacia un destello. Pero resulta que o lobo tampouco sabía o camiño. E encontraron unha árbore máxica. Comeron cerezas e comeron nas. Grazas ás cerezas poden voar. E foron a unha montaña moi alta. E cando chegaron á montaña, viron un camiño lonxe. E viron que o destello era un tesouro. O tesouro era moito ouro. E ao chegar ao pobo, repartiron todo o ouro. Faceron unha festa de disfraces e comeron moitas cereixas do árbore máxica. Todos estaban tan contentos porque podían voar. Hola, chámome Alesia, teño 9 anos e son de Toba. Hola, chámome Fran e tengo 7 anos e son de Cee. Hola, chámome Daniela e teño 7 anos e vivo en Cee. Hola, chámome Xela e teño 7 anos e vivo en Cee. Hola, chámame Manuel e teño 9 anos e vivo en Cee. Hola, chámame Clara, teño 9 anos e vivo en Corcubión. Hola, chámame Yaiza, teño 11 anos e vivo en Bures. Hola, chámame Averu, teño 9 anos e vivo en Cee. Hola, chámome Xiana e tengo 6 anos e vivo en Cee. Hola, chámame Diana e tengo 6 anos. Vivo en Vilar de Toba. Hola, chámame Carla. Teño 8 anos e vivo en Toba. Hola, chámame Dani, teño 9 anos e vivo en Corcubión. Hola, chámame Iago, teño 8 anos e vivo en Brais. Hola, chámame Lucía, teño 10 anos e vivo en Cee. Hola, chámame Alejandra, teño 7 anos e vivo en Cee. Chámame Mario, teño 8 anos e vivo en Cee. Hola, chámame Camila, tengo 8 anos e vivo en Cee. Hola, chámame Maquilla, teño 8 anos e son de Cee. Hola, chámame Alba, teño 9 anos e vivo no Pindo.